Diante da situación límite que se está a vivir no Servizo de Bombeiros da cidade, o Bloque Nacionalista Galego imos levar ao vindeiro pleno do Concello de Vigo unha moción urxindo medidas para o seu reforzo para dotalo suficientemente co obxectivo de garantirmos a seguridade na cidade dende a premisa, dende a certeza de que Vigo sen bombeiros non é segura. O Servizo de Bombeiros ten un carácter esencial, mesmamente vital para a seguridade da cidade, para a seguridade das viguesas e dos vigueses. No entanto, estamos a ver como dende hai máis de 6 anos este servizo padece unha manifesta insuficiencia de medios, nomeadamente de persoal, que limitan a súa capacidade operativa e que acaba por provocar riscos innecesarios tanto para a cidadanía como para os profesionais do propio servizo. É a falla de persoal a causa que provoca que en prácticamente ningunha xornada, que prácticamente ningún día ao longo do ano o Concello de Vigo poida cumprir co mínimo de 20 bombeiros en activo con esa dotación mínima que foi fixada polo propio goberno municipal. E vimos como foron reiteradas as xornadas nos últimos anos onde o número dispoñível de bombeiros en activo en Vigo non superaba unha dúcia. A falla de efectivos ten unha incidencia directa, moi directa e grave, tanto na organización dos propios operativos que se poidan desenvolver, como tamén, dende logo, no que ten a ver co mantemento da funcionalidade dos dous parques de bombeiros existentes na cidade. É a falla de persoal o que motiva os recorrentes ou reiterados feches do Parque de Bombeiros de Coruxo, o que supón, na práctica, desprotexer a metade do termo municipal de Vigo e, dende logo, tamén incrementar de maneira moi perigosa os tempos de resposta sen garantir o servizo a dotación necesaria. Esta situación, que xa ten un carácter estructural, vaise ver agravada durante o período estival, no que, a pesar de ser o de maior risco de incendios, a falla de persoal e o desfrute dos períodos vacacionais vai deixar o servizo moi por debaixo dos mínimos necesarios para atender debidamente unha cidade de 110 km cadrados e de preto de 300.000 habitantes. A pesar das reiteradas reclamacións por parte do persoal do Servizo de Bombeiros e das organizacións sindicais, que mesmo chegaron a provocar a convocatoria dunha folga indefinida, o Goberno Municipal de Abel Caballero ten insistido en non atender as súas xustas reivindicacións cunha falla de actuación que ameaza con facer crónico este gravísimo problema. Neste sentido, dende o BNG é claro que a convocatoria de 40 prazas de bombeiros anunciada recentemente é apenas unha medida propagandística e radicalmente insuficiente, toda vez 23 desas prazas xa están desempeñando na actualidade a través de interinaxes e tendo en conta que entre os futuros ascensos de cando menos 5 bombeiros e as 17 xubilacións previstas de aquí a final de ano, o saldo neto desta convocatoria vai ser que o Servizo de Bombeiros finalizará este ano 2024 con 5 efectivos menos dos que ten na actualidade. Non hai, por tanto, reforzo efectivo, senón que o que vemos é como a situación vai empeorar. E diante disto, a proposta do BNG a través desta moción é urxir, máis unha vez, o Goberno Municipal de Abel Caballero a adoptar coa maior celeridade, co acordo da representación sindical, todas e cada unha das medidas que foren precisas para dotar o persoal necesario ao servizo de bombeiros da cidade, para mellorar o seu funcionamento organizativo, para garantirmos que todas as xornadas se cumpra o mínimo de efectivos en activo e o normal funcionamento dos dous parques de bombeiros, así como o estricto cumprimento, o estricto respeito dos dereitos laborais no persoal do Servizo de Bombeiros.